O universo de Otero Pedrallo. Ola, son Xabela. Estás escoitando este pequeno podcast dedicado a Ramón Otero Pedrallo, unha das figuras máis importantes da cultura galega. Hoxe imos falar un pouco de quen foi, por que segue sendo tan importante e que podemos aprender del no mundo de hoxe. Ramón Otero Pedrallo naceu en Ourense en 1888 e foi moitas cousas. Escritor, político, profesor, historiador, xeógrafo, unha chea deras, pero sobre todo un gran defensor de Galicia e da súa cultura. Pertenceu ao grupo das Irmandades da Fala e máis tarde ao Partido Galeguista, loitando por unha Galicia con voz propia. Pero, que ten que ver connosco? Coa xente nova? Pois moito máis do que parece. Otero Pedrallo falaba do valor da paisaxe galega, non só das montañas ou dos ríos, senón de como o territorio forma parte da nosa identidade. Dicía que Galicia non se entende sen mirar como viven as súas xentes, como falan, como traballan a terra. Hoxe, cando se fala tanto de sostibilidade e cambio climático, as súas ideas sobre coidar o medio natural están máis vivas ca nunca. Tamén foi un grande amante da tradición oral. Recollía contos, cantigas, refráns, porque sabía que todo iso é memoria, cultura viva. E nós, moitas veces, estamos esquecendo escoitar aos nosos avós, as nosas raíces. Recuperar esas historias é unha forma de ser modernos, sen perder quen somos. Outra cousa moi interesante é como escribía sobre historias e xeografía. Otero non quería ensinar só datas e nomes de ríos. Quería que entendésemos o territorio como algo vivo, que cambia coas persoas, coas linguas, coas tradicións. E iso é algo que deberíamos lembrar, tamén nas aulas. E por riba de todo, Otero era un gran orador. Sabía falar en público, transmitir emocións, usar ben a palabra. Nun mundo cheo de pantallas, onde todo vai rápido, parar a falar con calma e con sentido é casi revolucionario. Por iso, participar en concursos como este é unha maneira perfecta de seguir o seu camiño. Ramón Otero Pedrallo dicía que a terra é o corpo da patria. Nós temos a sorte de vivir nela. Coidémola, entendámola, falemos dela, como el fixo, pero coa nosa voz de hoxe. Grazas por escoitar. Ata a próxima! Podcast realizado por Xabela para o 3º premio de oratoria Otero Pedrallo.